Está comiendo el coco a la gente, la está manipulando, la están haciendo esclavos del conocimiento. Y el conocimiento, al fin y al cabo, ¿qué es? Tienes que tener un conocimiento para tener un trabajo, una técnica. Pero ese conocimiento, si lo acumulas, es viejo. Porque más de lo conocido, lo conocido. Nós este ano estamos a facer unha serie que fala dos soños. Entonces andamos aí a dar voltas ás cousas porque pensamos que a xente o mellor cando toma pastillas que non soña. Ti coñeces moita xente que tome pastillas pa dormir? Eu tomo pastillas para dormir, pero tomo desde que foi que estuvo tío Afonso malo, porque non dormía, de noite, entón eu perdín o sono. Os soños son como si abriras unha porta, unha ventana e veras un mundo novo. Pero ese mundo non ten nada que ver co anterior. Entonces pasas a outro mundo. Entonces dicen, estou noutro mundo, estou soñando. Entonces pensas que estás desperto, cando ves que vas a despertar, te das conta que vas á realidade. É como un salto, como unha electricidade que hai. Ven a electricidade, das un salto, entonces estás de novo na realidade. É como se te poñen unha película e de repente cortan a película e volves a ver o mundo tal como é. O teatro. E tú tes soños desperto? De dicir, Sí, de ter veces, soños sí, en... Sí, pódese soñar a vida. Moitas veces teño soñado cousas máis de 10 minutos seguidos, sueños de como se estuvera dormido. Si na pastilla non pode, eu non, eu a verdad, si me dan catro, eu estou tomando diario cinco tipos de pastilla. De la mente es curioso, hai gente que dice, yo soy simple, a mí no me ocurre nada, pero están pasando millones de cosas. Pola túa mente. Por dentro y por fuera, los átomos, hai un mundo invisible. Dormido ou desperto? Despierto. Desperto. Dormido, se puede soñar despierto. Y más de lo que parece. Sí? Sí. Y más de lo que parece. Pero esos igual son outro tipo de soños, ou non? Ou son iguais? No, es igual que los sueños, pero es el subconsciente. Los olvidos de que hablaba Freud, las distracciones, quedar en blanco, son cosas del el subconsciente está por el día. Tranquilo. Nunca vendremos de vuelta. La vida es un aprendizaje continuo. Cuando descubres ese movimiento eres capaz de ver la belleza, de ver la verdad de un niño, de amar a un vagabundo, porque hasta que comprendes tu mente, el autoconocimiento de tu mente, no puedes comprender lo que es el amor. La mente va unida al amor, y creemos que va separado, va unida.